Bo día a todas, o meu nome é Mila Rei e son a responsable de recursos humanos de Validea. Validea é unha consultora galega con sede en Compostela e que ten tamén delegacións en Vigo, en A Coruña, en Bilbao e en Dinamarca. Ahora mesmo compoñen a plantilla de Validea perto de 200 profesionais e boa parte deses profesionais somos mulleres. O CESGA pediunos que colaboráramos con eles nesta iniciativa e é un prazer facelo. Vou dar paso agora ás miñas compañeiras que vos van a contar por que decidiron apostar agora de formarse no ámbito das TIC, que é o que máis lles apaixou do seu traballo e proxectos que lle resultaron especialmente enriquecedores. Bueno, eu estudei Sociología, nada nun mundo moi lonxe ao tema das tecnoloxías, pero hoxe vexome aquí, diante dun ordenador, estou facendo xestión de contidos, o meu non son os números, para nada, aquí tamén hai sitio para as letras, de alguma maneira, das outra visión, e é un, bueno, é un mundo que non todo o mundo é tan friki como pensamos os que vimos, estamos fora deste ámbito. Cando acabei de facer bachillerato, teña que pensar distintas carreiras, das que había, era unha boa opción, e aparte de xerome que era super complicado. Entón, tomei como un pequeno reto personal. Despois, nada, non foi nada complicado. Como, pois era unha carreira que tiña boas perspectivas de futuro, animeime. Pois a diversidade de tarefas que facemos, o cambio, non está facendo sempre o mesmo, entón dá lugar a aburrimento. O máis me gusta son temas funcionais. Ao final, que vas probando un poquinho de todo, vas probando de todo, un caso que me máis na parte funcional, na parte de análisis, diseño, ir a falar co cliente. O máis gratificante é cando entregas un proxecto ou ves en producción. É dicir, cando ves que todo o mundo pode sacarlle partido ao que realmente ti fixeches e ver que as cousas funcionan. Gústame que coñeces un pouco de todo. Cada problema que faz ten o seu ámbito, vas conocendo distintas formas de facer as cousas. Pois un trata de inspeccións de traballo, outro de inspeccións de sanidade, tens que saber o que hai detrás, non o que hai diante, eso é o que máis me gusta. Dos nosos proxectos actuais, un dos máis guais que temos é o proxecto CETIR, que se trata da realización dunha plataforma de telecomunicacións para os ERGAS que permita a comunicación entre os pacientes e os profesionais utilizando videoconferencia, utilizando chats, utilizando telefonía, IP... Non che sei dicir ahora. A ver, a sede electrónica quedou moi ben, por exemplo, está bastante ben estruturada. Logo, un proxecto que lle teña cariño é telefonía, porque empezamos un equipo moi grande de xente a traballar nele, un proxecto que nos costou moito porque era algo totalmente novo. Pois traballei na sede electrónica con Graciela, ao principio, cando cheguei a Validea, e despois incorporeime a Fides. E que consiste Fides? Isto é unha pregunta de Raquel.